was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong. Hold on and don't shed a tear through the dark. As Pontes é terra de grandes artistas, de grandes deportistas, músicos, científicos, historiadores, investigadores. Aquí, afortunadamente, temos de todo. E tamén temos grandes escritores. Nomes como a Medo Romero, os integrantes do grupo poético Alalá, tamén Zaida Picos, que se ven de estrear recentemente, ou Eva Luna, conforman un colectivo de artistas locais o que agora se suma tamén unha nova escritora. Ela coñecémola normalmente pola creación de contidos na internet, polo seu podcast, neste caso, como Unha Luciérnaga, e tamén por multitude de premios e aparicións públicas. Paula Vilaboi, estreaste no mundo da literatura con Eres Naturaleza. Encantada, graciñas por estar aquí. Fai mi ilusión porque isto vai no ver os meus avós, así que... Ademais, sabemos que o teu avó é un gran fan da televisión local das Pontes. Moi fan, dou fe. Dicíamos que tes ás túas costas unha gran labor, non só divulgativa a través das redes sociais, senón que tamén tes en marcha un podcast. Agora meteste no mundo da literatura, sacas adiante este libro, Eres Naturaleza, presentábalo a pasada semana aquí na librería aos teus avós. Eu supoño que iso é unha ilusión tremenda. Unha ilusión porque, claro, eu crecín correndo por aquí por estas baldosas, basicamente, e cando lles dixen a idea de facer a primeira firma de libros aquí, pois evidentemente collerono con moita alegría, e para min, pois non sei, saiu como esa nena pequena que estaba por aquí correndo, pero que agora xa é adulta. Para min pois é un orgullo poder estar aquí co meu libro, e o tedes por aquí na librería Jaiber sempre que queirades. Como vai esa resaca emocional? Porque por aquí vemos, supoño que moitos familiares, amigos, veciños que viñeron a adquirir o teu libro, que falaron contigo. Pois mira, a verdade é que non che vou dicir que xa teño as emocións no suelo, porque é mentira, basicamente, pero sí que é certo que estou como nunha nube, que penso que cando pasen uns meses, pois voume dar de conta de todo o que está pasando, que está pasando todo moi rápido. Entón, bueno, foi un ano escribindo o libro, e agora é o momento da publicación e tal, e telo en físico, que parece unha tontería, pero claro, eu estou escribindo no ordenador tranquilamente durante un ano, entón telo en físico tamén é como darse conta de que é verdade, non? Entón, leva como un tempo de adaptación, pero moi contenta. Os que te seguimos nas redes sabemos que sempre estás moi involucrada en todos os teus proxectos. Supoño que co libro tamén, dende a portada ata escoller o tipo de letra. Todo. Para que, bueno, vou dicirlo por aquí, por exemplo, esta flor é o meu tatuaxe, basicamente, que moita xente non o sabe, aquí xusto. A portada, evidentemente, todas as tipografías, todo o que ves no libro, ata a tipografía, calquera cousa que vexas, toquei na eu. E din bastante a lata, entre comillas, editorial, porque quería que quedase perfecto o meu gusto, evidentemente. Como xurdiu esta idea? Partiu de ti, xa tiñas a idea de poñer a marcha o libro? Chegou unha editorial e propúxoche o proxecto? Pois mira, eu tiña como idea, pero a longo plazo. Directamente non pensaba que iba a sacar un libro vai un ano, pero contactoume a miña editora da editorial Penguin en febreiro do ano pasado e díxome, mira, que gustame moitísimo o contido que vas en redes sociais, gustaríame plasmalo nun libro, pero douche totalmente liberdade de facelo como ti queiras, e dixen, bueno, pois quizáis sí que me gustaría facer un libro. Claro, non pensaba que ia ser tan pronto, pero sí, gustoume moito a experiencia, e despois contactoume Planeta, que xa tiña firmado con Penguin, pero moi guai, a verdade. É como que, non sei, debía de ser como o ano para sacar o libro, porque me contactaron despois máis editoriais aínda que a Penguin e Planeta. É moi contenta, a verdade. Contanos xa que Eres Naturaleza, porque primeiro, eu xa o teño, recoñezo que xa leín medio libro e que me sinto moi identificada con moitísimas partes. Vale. Pois contanos un pouquiño, que segredos hai aí, porque eu non quero debullalos. Claro, eu non quero facer spoiler ou que se di de adiantar moito as cousas, pero bueno, eu en redes sociais falo moitísimo, eu son bióloga e falo moitísimo de sostenibilidade, pero de forma directa ou indirecta. Non é un libro de sostenibilidade como tal, porque non quería facer 100% un libro de sostenibilidade, senón é a desconexión que temos hoxendía ca natureza. Sí que é certo que conto no libro que nas Pontes temos algo moi bo, e que sí que penso que estamos máis conectados ca natureza ca
nas cidades, por exemplo, se naces nunha aldea ou nun pobo como as Pontes, é máis lóxico que estéis máis en contacto ca natureza, que sepas directamente os tempos da horta, que sepas directamente cando hai que mercar X fruta, X verdura, son cousas que trato no libro, por exemplo. Son cousas que a nós parecenos moi simples, hai moitísima xente que non o sabe, entón, bueno, falo tamén do ritmo frenético que levamos hoxe en día como sociedade, un ritmo que non é natural, un ritmo que non podemos seguir mantendo no tempo porque vai nos destrozar e xa o estamos vendo pouco a pouco na sociedade. E tamén falo de redes sociais, de comercio local, redes sociais tamén ligadas co tema do contido rápido, que é moi importante tamén, que estamos perdendo moitísima capacidade de atención, por iso gustame este tipo de contidos un pouco máis largos, e falo de mil cousas, a verdade. É como un mix, pero todo ten un concepto. Dá a sensación de que vimos de pasar unha pandemia alo por 2019 e que non aprendimos nada, non? Pois non, mira, xusto onte vin un post dunha ilustración que me gustou moito que poñía vamos a ir mellores, pero ao final non foi así. Gustoume moito a reflexión da ilustración e sí que é certo que no momento que estivemos obligados a parar, que víamos nas televisións a natureza volver aos seus sitios, que estábamos flipando de ver como a natureza podía seguirse en nós, e pode seguirse en nós perfectamente, e penso que non somos conscientes do que pasou hai 5 anos, de como ralentizamos o noso ritmo, que, bueno, de forma obrigada, evidentemente, e con moita pena, pero é o ritmo que deberíamos de levar, un ritmo moitísimo máis lento, máis acorde cos ritmos naturais que temos, porque somos natureza. E que reivindicas ese volver ao pasado, como vivían os nosos avós desfrutando de baixar a praia, de un raíño de sol, sí, no? de poñer os pés desnudos na erva. Sí, totalmente. Porque moitas veces vivimos como un automático hoxe en día, polo mesmo, pola desconexión que temos con todo, polo ritmo frenético, Sona moi egoísta dicilo, pero evidentemente este ritmo conleva a que entremos nun bucle que é moi difícil parar. Inclúyome nese sentido, nesa roda. Pero no vivir no presente, no slow living, que é como un concepto que se leva ahora, pero realmente vivir no presente, ser conscientes de que temos que vivir, además que, bueno, tristemente xusto vai uns días morreu un familiar, e daste de conta neses momentos de que de verdade temos que parar de saber vivir e de estar no presente, que moitas veces se nos olvida. Xa dicía John Lennon, non? A vida é o que pasa mentras que planexamos o futuro. Totalmente, é que o que pasa despois xa estamos en marzo, xa estamos en tal, e mira como pasou o tempo. No, o problema é que estamos nun bucle e pasan os días, pasan as noites e non te das conta. Un dos atractivos que ten o teu libro é que falas co lector como se fose un amigo de toda a vida co que tomas un café. Incluso é un libro moi participativo, onde toca tamén de vez en cando escribir algo, e non sei se ese nivel de intimidade dá medo. Dá medo, pero son así. Son moi, non sei, non quería facer un libro moi técnico, non quería facer un libro que non fose eu, entón eu escribín como son eu, basicamente. Quería que o libro reflejase directamente o que ves nas redes sociais, nos meus vídeos, como falas comigo tamén. É como que quería que cando a xente lese o libro estivésemos literalmente tomando un café, que podría ser estar charlando ca túa amiga e contándote que é super bo andar descalzo pola herba, por exemplo. Ou, bueno, tamén falo de moitas cousas dos beneficios de estar no monte, no bosque, etcétera, etcétera, pero dunha forma moi técnica, que é un libro que directamente pode ler todo o mundo. Por exemplo, na firma viñeron moitas nais, ti tamén incluída, cos nenos, querían o libro firmado para os nenos e as nenas. A min gustaba moitísimo porque dicía, cando podas ler este libro, disfruto tranquilamente, e son conceptos que poden chegar a entendelos, porque é un libro moi simple, quixino facer moi simple e didáctico a partes iguais. Un dos teus vídeos que se cadra máis visualizacións ten esa visita a, creo que era as oficinas, as toallitas da Viacua. Eu, por exemplo, enseño ao meu pequeno que ten 5 anos e quedou alucinado en plan, pero mamá, somos unos cochinos. Pois si, ese libro ten ahora mesmo 2.200.000 visualizacións, que é o vídeo máis visto no meu perfil. Foi unha locura. Pero claro, costoume aproximadamente 7 meses intentar entrar nunha planta de tratamento de augas para poder gravar eso, porque claro, unha cousa é ir, as visitas tal, pero ter
o permiso de gravar e publicalo é moi complicado de convencer, bueno, gracias a Viacua, que foi neste caso a empresa que me deixou en Ourense. Foi, claro, é un vídeo moi chamativo porque son accións do noso día a día que podemos facer inconscientemente, incluso as toallitas pon que se pode desechar ou papel húmedo, perdón. Toallitas e papel húmedo son o mesmo, basicamente, e aínda que o poña na etiqueta que se poden tirar, Non somos conscientes. non somos conscientes da cantidade de toallitas e papel húmedo que están no alcantarillado. É unha auténtica locura. Ese vídeo é moi gráfico, por iso funcionou moi ben. Teño aínda cousiñas dese día, así que teño que ir publicando pouco a pouco. Que che están dicindo toda esa xente que xa tivo a oportunidade de ler un pouquiño o libro? Como vai ese feedback? Que che transmite? Pois a verdade é que o que me transmiten é que o leron do tirón ou que o leron moi rápido porque lles gustou moito e enganchou. Despois, que gustame moito que mo digan e vai ser o meu regalo para as miñas amizades, os próximos cumpleanos e así. Gustoume moitísimo eso porque é algo que cando che gusta algo moitísimo queres compartilo co resto da xente. Entón eso tamén é un bo feedback de pois vai ser o regalo para San Jordi, vai ser o regalo para a miña curma cando este de cumpleanos, etcétera, etcétera, ou para unha persoa que incluso non está tan desconectada que precisa este libro. Entón, non sei, estame chegando moitas cousiñas boas, que eso sempre está ben, así que eu encantadísima. Supoño que tamén algunha outra idea para futuras publicacións. Teño, pero vou pechar a boca, sí, pero sí, se funciona ben, evidentemente, sí que teño moitas ideas de outras publicacións, pero, a ver, o libro tiña máis páginas, pero tiña un límite de palabras. Quedaron cousiñas fora. Pero a miña intención, evidentemente, se funciona moi ben, pois evidentemente a editorial quererá facer máis e eu encantada. Apostache por presentar o libro aquí na libraría dos teus avós e tamén, segundo as túas redes sociais, vas ir por outras así pequenas librerías que estén interesadas. Sí. A ver a quen pensa, esta rapaza que ten tantísimos seguidores, por que non aposta por unha gran superficie para darse máis visibilidade? Porque as grandes superficies xa teñen o marketing que irán elas e o diñeiro que irán elas. Eu criei-me no comercio local, criei-me na librería dos meus avós, penso que o favor o legado que podo deixar é a miña niñez nun comercio local, como non vou querer pois, mostrar o meu libro en comercio local. Sí que é certo que moita xente sorpréndese de que eu queira ir, pois non sei, a Vila García, que xa estou cerrando moitas librerías, que se alguén por aquí ten librerías por toda Galicia, aínda que sexa pequeniña, estou planteando un croquis a ver como faigo, pero sí que é certo que moitas veces como que se sorprenden de como que queres vir realmente a miña librería, sí, por que non? Sabes? Entón estou como intentando facer un croquis para intentar ir a todos os puntos de Galicia. Polo momento, como vai esa xenda? É que eu son unha persoa sola, entón estou como botando fume no sentido de organización, de que eu xa teño o meu traballo dos vídeos, que é un traballo que moitas veces quizáis non se visualiza o suficiente, pero sí que é un traballo que non somos conscientes do que leva un vídeo quizáis de 1 minuto, pero sí que é un traballo que non contaba con el a nivel organizativo, pola miña parte de gestionar firmas, gestionar, bueno, X cousas, entón, bueno, pouco a pouco e con calma. E agora que che queda por facer? Porque tes libro, tes podcast, tes distintos contidos nas redes, adícaste a presentar xornadas, a dirixir debates, faz de todo. Eu non sei o que che queda xa por facer, o que proxecto queda por diante. Pois mira, a mí encantaríame saltar como a gran pantalla, que xa o dixen outro día nunha entrevista, gran pantalla no sentido de un programa na TVG, pois mira, encantaríame, ou un programa algo pequeniño, gustaríame verme nese lado para ver como é a sensación. E despois, pois non sei, teño aí como un proxecto mente, pero hoxe en día pois non podo abarcalo porque son unha soa, entón vai ser un pouco máis complicado, pero a nivel audiovisual gustaríame moitísimo pois unha oportunidade na gran pantalla, que sí que se deu algunhas cousiñas pequenas, pero nun momento así de a ver como é eso de estar, non sei, falar de medio ambiente en televisión. Pois todos andará, Paula, porque ti todo o que queres aló consigues. Pouco a pouco, sen prisa e sen pausa. Pois graciñas por atendernos, noraboa por este libro, que vayan as vendas moi ben. Esperemos que dentro de pouquiño, bueno, a mellor uns meses, quen sabe, se nos sorprendes pois con outra iniciativa, cun programa na TVG, quen sabe, con outro libro. Que o vexan. Xa te veremos. Graciñas, Paula, un placer. Graciñas. I was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to
be strong. Hold on and don't shed a tear through the darkness and